O éxito da pasada semana, Os Tristes. ¡Bravo! Santa Comba, nos vamos a comer. Santa Comba, un arroz con bacalao. Santa Comba, Bueno, chiviriqui, chiviriqui. seriedade, seriedade. Sí. Onde vai Monchi? Como? Monchi, onde vai? Monchi ao final non puido salir, mareouse e quedou aí no camerino. Que lle pasou? Nada, entroulle cagalera. Entroulle algo de cagalera porque é normal. Normal, non todo o mundo sabe levar a presión como a nós. O medo escénico pode pasar factura. Factura voucho pasar eu a ti, que me parece que tes moito papo. A ver, escoítame, Lola. Estamos nós, eu e máis ti, sós. E nós estamos feitos de outra pasta, estamos feitos para triunfar. E non necesitamos a ninguén máis, estamos nós os dous. Para que queremos? Nada. Mira, o que funciona son os dúos. Albano e Romina, o dúo Sacapuntas. A min este conto é moi feo, non me está gustando nada, amigo? Amigo, porque ti queres que se quixeras podíamos ir a algo máis alá. Atrasou non me lavara, que estou casada, pero vamos a ver, Monchi. Cantar. Non vos Ai, importa. sí, que viñamos a cantar. Sí, sí. viñamos a cantar. Perdón, dalle aí ao maquinillo, dalle aí. Sí, vou. Perdón, vamos. Atención, vamos a la Galicia. Por favor. Aí están, Os Tristes. Xa hai tempo que ando atrás de un coche para poder irmos os dous por aí. Percorrí todos os talleres, compra-venta que hai desde Porriño a Verín. E onte entrei en internet para ver que había en cachocoches.com. Prepárate, Loliña, que atopei un audido pa que te vaya choio. Que faltiña de cambiar o coche, que o vello xa parecía un tractor. Prepárate, Loliña, e xa verás que ben se fai ali dentro o amor. Reduce dúas marchas que antes que estar contigo estou con un avestruz. O máis bonito que che digo, escoita ben, é que vayas tomar polo cu. Ademais xa teño coche por se non o sabes, unha furgoneta azul. Motor 2.0 con moito maletero, vaya chollo. Onde está Monchi? Porque ti estás detrás desto, Onde está o rapaz? Tedes que perdoar, non sei que me pasou de bien de marearme. Agora estou mellor, pero hai un pouco sentía moito agobio. Agobio. Que choio. Agobio. Grazas, Galicia, Gracias, Galicia, de verdade. Moi ben, Moitísimas grazas. Monchi, maravilla. Gracias. Monchi, que pasou? Que pasou? Pois pasou que, non sei, tomei un café antes de sair e... empezou a sentar mal como mareado. Non sei, é como se me botasen algo no café. Pero bueno, xa estou ben, xa estou ben. droga no colacao, home, por favor. Ti non andarás atrás desto, non? Porque estabas moi interesado antes que cantáramos solos, ti máis eu. Eu ando atrás dun coche, que xa dixen na canción. Eu non fixen nada, Como lle vou facer eu algo a Monchi, que é o meu irmán da alma, por Home, favor? é que aí, Loliña, eu xa te digo que Gose de verdade que non me fixo nada, Non me fixo nada porque Gose para min é como un irmán.
que vou dicir como un irmán, é como un fillo, para min é como é unha luz que eu estou nunha tempestade e vexo é o meu faro. E eu vou ali hacia el. Para min, José, é a cousa máis importante que teño na miña vida, é como se fose, non sei, é unha guía, é como se fose unha vacuna. Xa sabía eu que che botara pouco ratibrón no café. José, ti, cabrón. No. Qué tristeza, qué tristeza. Ai. Os trices. Isto vai acabar sendo un dúo. Atención, Si seguimos así. esto sí que...